Una comisión municipal organizará un hermanamiento con 90 padovanas. Dacón celebró el Día Grande de Santa Rita con procesión en misa solemne. Los estudiantes de Carballiño percorrerán desde mañana el roteiro de Manuel María. Expo Ourense acogerá una nueva edición de simposios sobre energías renovables. Tempo de información comarcal en Badalnovas. Falamos, iniciamos as novas de hoxe falando dunha comisión municipal que organizará o irmanamento con 90 padovana. O irmanamento entre o Carballiño e a localidade italiana de 90 padovana co Pulpo como eixo de unión será perfilado por unha comisión integrada polo alcalde e representantes dos grupos políticos da Corporación Municipal e tamén de asociacións vencelladas co comercio do cefalópodo e o patrimonio cultural. Así o confirmou hoxe o concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, que adiantou a presenza dunha delegación de Italia na Festa do Pulpo e nas xornadas previas á cita gastronómica que dende hai 2 anos ten como atractivo a súa declaración como Festa de Interese Turístico Internacional. Escoitamos ao concelleiro de Turismo. Bueno, nestes momentos, dentro do Concello do Carballiño, estamos a firmar ese convenio de hermanamento ca cidade de 90 padovana, ao lado de Padova, xusto prácticamente a 30 e tantos kilómetros de Venecia, e donde, bueno, pois, ese salto de internacionalidade que lle dimos á Festa do Pulpo, pois está nos dando precisamente en esa zona, pois verdadeiramente, bons datos. Esa xente está se ponendo en contacto continuamente conmigo, están encantados, nós tamén esperemos que así sexa, e, bueno, para elo, pois estamos a formar unha comisión. Esa comisión vai estar representada por en este caso, o alcalde e eu como concelleiro de Turismo, despois xa van a estar tamén unha persoa de cada grupo político, e, bueno, pois para darlle adiante forma, levarlo no seguinte pleno, neste probablemente non nos dé tempo, irá no seguinte, e xa para proceder ese hermanamento, que xa teño tamén concretado a visita deles á nosa Festa do Pulpo, no mes de agosto, o segundo domingo de agosto, este ano é o día 11, van a estar aquí presentes, principalmente no plato xigante. Representantes, o seu alcalde, o seu concelleiro, parece ser que algún medio de comunicación tamén, e, bueno, pois, eu creo que é un bo dato para que esta vila, pois, cada vez, pois, teñamos máis renombre no exterior. A orixe deste irmanamento con esta vila de 10.000 habitantes da comarca de Padua e situada a 35 km de Venecia é que ali celebran cada ano na segunda semana do mes de outubro a Fiera del Polpo, un evento con gran afluencia de visitantes e que combina atraccións, concertos e unha variada oferta gastronómica co pulpo como prato de referencia. Foron os propios italianos co concelleiro de Comercio e Feiras da localidade, Davide Lafelice, como interlocutor, os que se puxeron en contacto con Manuel Dacal a traverso dunha xuntanza telemática en a que se chegou ao acordo de iniciar os trámites para un convenio de irmanamento. Dacón celebra o seu Día Grande da Santa Rita con misa solemne e procesión. A veciña localidade de Dacón, no municipio de Maside, celebra hoxe con moita devoción a festividade da súa patrona, Santa Rita, cunha serie de actos que comenzaron cun pasarrúas a cargo da banda de rubios e continuaron ao mediodía coa procesión polas rúas do seu núcleo urbano, seguido dunha misa solemne na igrexa parroquial oficiada polo obispo da diócese, Monseñor Leonardo Lemos. Baixo un ceo anubado con raxas de sol, centos de devotos
participaron no percorrido coa imaxe da Santa, seguindo o itinerario tradicional, con saída e regreso ao templo polo casco urbán e a Estrada Nacional 541, que cruza a localidade. Rodi, Óscar e Narciso, integrantes da comisión organizadora dos festexos, comentáronos o programa previsto. Pues buenos días desde a Santa Rita de Dacón, 22 de mayo, aquí estamos un ano máis, a comisión de festas, Narciso, Óscar e Rodi, un servidor. E nada, e continuamos cos festexos como ano a ano. Hoxe estamos na novena, na misa da novena, e máis na misa primeira, ca procesión, onde temos a banda de Rubiós, e tamén este ano temos a presencia do obispo. Pola tarde, pois, teremos as actuacións da Orquesta Fórmula e Explosión. O sea que vai ser un día estupendo. Ora, o 23, vai vos dicir o meu compañeiro Óscar. O 23, pois, temos Satélites e Media Mar, un dos orquestas para bailar. Moi ben, vamos a pasar estupendamente. Bueno, o viernes 24 tenemos o Dacón Fest, que é un festival de música con moi bons DJs. Penso que vamos a ter moitísima xente e faremos aí o final de festa. Bueno, invitamos a todo o mundo que veña ao pueblo, a ver se reventamos o pueblo. Esta noite a verbena correrá a cargo dos grupos La Fórmula e Explosión, que darán paso á xornada de mañá xoves, onde os pasarrúas correrán a cargo da charanga Castrovello. Mentres, pola noite, as orquestras Los Satélites e Miramar amenizarán o baile nocturno. Xa para o venres está programada a primeira edición do Dacón Fest, cunha discoteca móvil e varios DJs, en a que se sorteará un premio de 500 euros. Os estudantes do Carballiño percorrerán a partir de mañá a o roteiro de Manuel María. Os estudantes dos centros de ensino do Carballiño serán protagonistas dunha das actividades programadas neste mes de maio pola Agrupación Cultural Avantar na conmemoración do 50 aniversario da fundación desta entidade. Concretamente, trátase do xa tradicional roteiro de Manuel María, un itinerario polas rúas, prazas e paraxes da vila do Arenteiro que o poeta nado na Terrachá plasmou na súa obra Cantigueiro de Orcellón. Deste xeito, os alumnos de primaria dos colexios e institutos da vila están citados ás 11 da mañá xoves na contorna do Templo da Veracruz, de onde partirán cun guía da asociación para percorrer a ruta poética. Xa o venres será a quenda dos estudantes de secundaria que levarán a cabo o roteiro desde o mesmo punto de orixe. Darío Anxo Rodríguez, voceiro da organización, falounos deste roteiro e da foliada, actividade prevista para o vindeiro sábado. Pois xa esta semana temos o xoves e os venres o roteiro Manuel María, unha das actividades clásicas da Agrupación Cultural Avantar, cos centros escolares. O xoves cos centros de primaria e o venres pois cos centros de ensino secundario. Un percorrido da mão dun guía caracterizado polos diferentes fitos, sabemos Manuel María, o seu vencello co Carballiño e unha serie de fitos donde o autor do Cantigueiro de Orcellón pois explicaba cada unho desos puntos, esas localizacións do Carballiño, e xunto cos escolares, pois imos a percorrelos, e eles van a interactuar, van a recitar, van a cantar, van a coñecer un poquinho máis polo miúdo, pois a figura de Manuel María. E o sábado cambiamos totalmente de rexistro, e temos unha das actividades máis multitudinarias que diseña esta Asociación Cultural do Carballiño, que é a Foliada, esa gran xuntanza de músicos, músicas, cantareiros, cantareiras, pandereteiras, bailadores, bailadoras, que veñen, proceden diferentes puntos do país. Este ano imos ter, a gas de contar cos músicos da vila, da comarca, imos contar coa participación dun grupo
de canto de taberna, os tarabelos de Esqueirón, de Osaviñao, en Lugo, tamén a charanga solfa mida da Insua, na Terras Ponte Vedresas, no Concello de Ponte Caldelas. Ademais, xa uns clásicos deste evento son os nosos amigos, porque consideralos así xa de perfusión, unha banda que fusiona os ritmos galegos e os ritmos africanos que proceden de diferentes puntos da provincia da Coruña. Un evento aberto, un evento que comenzará ás 8:30, dos serán dende a taberna Open Dello, percorrerá varios puntos, varios locais da vila, citamos Open Dello, posteriormente iríamos ao Café Bar Paco, Café Bar Gelo, as comarcas, o caserío, e rematamos, como é de costume tamén, no epílogo, na adega de Flores. Expo Ourense acollerá o día 30 unha nova edición do simposio sobre enerxías renovables. Expo Ourense organiza unha nova edición e xa van 17 do seu simposio internacional sobre enerxías renovables, que unha vez máis estará centrado en analizar casos de éxito en arquitectura sostible, en a presentación de innovacións nos sistemas de captación de enerxía. O evento celebrase no recinto feiral o vindeiro xoves 30 de maio pola mañá e contará coa participación de 8 arquitectos e enxeñeiros de empresas que son referentes en arquitectura sostible en España, Suecia e Suiza. Esta xornada está especialmente dirixida aos profesionais da edificación, arquitectos, enxeñeiros e de instalacións, e tamén co obxectivo de orientar a promotores e constructores no uso de enerxías renovables como vantaxe á hora de vender as súas promocións inmobiliarias. Esta actividade formativa foi presentada esta mañá en Expo Ourense nun acto no que participou a directora territorial da Consellería de Economía e Industria, Alicia López, o deputado de Medio Ambiente e Enerxías Renovables da Deputación, José María Lago, o director de Ingeo, Alfredo Fernández, e o director xerente de Expo Ourense, Rogelio Martínez. Hoxe presentamos o 17º simposio sobre enerxías renovables que imos a celebrar o vindeiro xoves 30 de maio en sesión de mañán e que será a última actividade do calendario feiral de Expo Ourense para este primeiro semestre do ano. Con certa anticipación facemos esta presentación, pero para cuadrar axendas non nos quedou outro remedio que facelo así. Este simposio está centrado unha vez máis na arquitectura sostible e presentará casos de éxito, tanto nacionais como internacionais, coa participación de 8 relatores de España, Suecia e Suiza. Trátase dunha cita xa moi consolidada no noso calendario, levamos xa 17 edicións e tamén unha das principais accións formativas que organiza Expo Ourense ao longo do ano. Comenzou sendo unha xornada divulgativa sobre os tipos de usos das enerxías renovables e hoxe é un evento moi especializado de referencia para os profesionales dos sectores vencellados á edificación de todo Galicia, en unha época, ademais, donde as enerxías renovables están tendo un auge importante. A Deputación de Ourense, desde a área de Medio Ambiente e Enerxía, apoia todo este tipo de iniciativas. Esta 17ª edición do Simposio de Enerxías Renovables, como ben dice o director o xerente de Expo Ourense, xa é unha cita moi consolidada no sector, tanto na parte da arquitectura sostible como foi na parte dos seus principios de divulgación e acción formativas de enerxías renovables. Os que somos profesionales, por outra parte do sector, xa o temos como un marco de referencia, sendo sempre os ponentes, neste caso, suecos e suizos, a parte dos españóis, unhos dos referentes a nivel internacional no campo, co cual sempre un orgullo poder participar neste tipo de iniciativas. Pola súa banda,
Alfredo Fernández valorou o deseño do arquitecto carballiñés Gallego Jorreto para a sede de Estrella Galicia. A representante da Xunta destacou os logros do goberno galego no eido das enerxías renovables. Albergar en Ourense, nuestra queridísima Ourense, un simposio internacional que es referencia ya a nivel nacional e internacional. Ya se hace eco de nuestro congreso por toda Europa y quiero hacer unas reseñas de la gente que viene para que nos demos cuenta un poco de la entidad y del calado que tienen. Uno de los primeros ponentes es Julián Mingo, de la empresa Aecon, que a lo mejor no nos suena mucho, pero la empresa Aecon es una empresa de ingeniería con 87.000 empleados que cotiza en bolsa y que hace obras por todo el mundo, de los arquitectos más famosos que hay hoy en la actualidad. ¿Qué nos viene a presentar? Pues nos viene a presentar un proyecto muy singular, que es un proyecto que está ahora tan en boga en los medios, que son los pisos turísticos. Pues es un edificio entero firmado por Víctor López Cotelo, que fue Premio Nacional de Arquitectura en 2015 por la Facultad de Arquitectura de Granada, una de las más prestigiosas que hay en España. Y tiene la deferencia de venir a explicarnos un poco el concepto energético, el cómo han resuelto los diferentes puntos críticos que se han realizado en el edificio desde el punto de vista de la propiedad privada. Es decir, cuando un promotor construye un edificio y lo va a explotar, ya lo primero que mira ya no solo son los costes de inversión, sino cuánto le va a costar mantener un edificio en base a los costes de calefacción y aire acondicionado que va a tener mes a mes debido a los clientes que van a venir a visitar Madrid. Entre otros edificios singulares, tenemos el edificio de la nueva sede de Estrella Galicia, de Hijos de Rivera, que tanta fama tiene a nivel nacional en el mundo de la cerveza. Se está convirtiendo en un referente en el mundo de las bebidas. Han hecho una nueva sede social con un concepto arquitectónico firmado también por un arquitecto gallego, Manuel Gallego Jorreto, que fue Premio Nacional de Arquitectura en 1997 y en 2008. A Xunta de Galicia ten un papel proactivo no proceso de transformación para avanzar cara a un novo modelo productivo que poña a sostibilidade no centro. Así, cómpre lembrar que hai dous anos púxose en marxa a Alianza Galega polo Clima, que conta xa con 120 entidades adheridas, co xeto de conectar o tecido productivo social galego de cara a traballar contra o quecemento global e establecer pautas de actuación para alcanzar a neutralidade climática. A maiores, a pasada semana presentouse a Rede Local polo Clima, que ademais de coordinar cos concellos actuacións para aproveitar sinerxias na loita contra o quecemento global, promove políticas locais de sostibilidade ambiental, facilitando a xestión do conhecemento, así como a difusión e intercambio de experiencias. Este impulso está xa dando os seus froutos. Entre xaneiro e abril deste ano, a xeración de enerxía renovable acadou por primeira vez un 89,2% de toda a electricidade producida en Galicia, e a porcentaxe total de renovable no uso final na comunidade ascende xa a un 44,3%, posicionándose Galicia como referente na descarbonización e na transición enerxética xusta e compatible co desenvolvemento económico e a sostibilidade. A asistencia a este simposio é gratuita, pero precisa de inscripción previa a través da web www.expourense.org. O evento está organizado por Expo Ourense coa colaboración da empresa ourensana Ingeo Investigación Geotérmica e conta co apoio da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e da Deputación Provincial de Ourense. Hoxe, 22 de maio, celébrase o Día Internacional da Diversidade Biolóxica. Esta declaración foi decretada pola Organización das Nacións Unidas, ONU,
co objetivo de crear conciencia sobre a importancia que tenga biodiversidade para os seres humanos e a necesidade de cuidala e preservala para as futuras xeracións. O lema fixado para este 2024 é Faite parte do plan, e con el preténdese involucrar a toda a sociedade en conquerir o éxito deste programa a favor do planeta e das especies. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá xoves haberá alternancia de nubes con ceos despexados que darán paso ao sol tanto na comarca do Carballiño como na do Ribeiro. No Carballiño as temperaturas irán dos 6 graos de mínima ata os 19 graos de máximas, mentres en Ribadavia oscilarán entre os 8 e os 22 graus. Rematamos as novas de hoxe. Máis información poden adquirir a través da páxina web badalnovas.com. Antes de rematar, decirles que a farmacia de Garda é a correspondente a de Lola Campos, ubicada na rúa Calvo Sotelo, número 16. Unha comisión municipal organizará o irmanamento con 90 Padovana. Dacón celebrou o Día Grande da Santa Rita con procesión e misa solemne. Os estudantes do Carballiño percorrerán desde mañá o roteiro de Manuel María. Expourense acollerá unha nova edición do simposio sobre enerxías renovables.